A conserveira Tennessee Probote presentou hoxe a solicitude dun ERTE para 110 dos 125 traballadores que ten nas súas plantas do Grove e Mos. Segundo os sindicatos CIGA e Comisións Obreiras, a medida é tranquilizadora e ofrece unha solución a curto prazo para avanzar na busca de compradores. Pero tamén advirten a parálise burocrática non pode frealo. Que non podemos estar ás pensas da burocracia paralizada e, polo tanto, que Tennessee que sí, creemos que se pode salvar os 125 postos de traballo, non pode quedar en mans da paralización burocrática, non? E un pouco o recadito para a Xunta de Galicia que colla con cariño que é o arte de Tennessee. Os sindicatos son optimistas en canto ao futuro da conserveira. O sector está en pleno auxe cunha demanda que se viu aumentada durante a crise da COVID-19, pero a falta de liquidez levou a empresa a declararse en concurso de acredores voluntario. Como se arrastraba de anos anteriores, se arrastraba unhas débedas importantes con as entidades financeiras, tamén con algúns proveedores, chega un momento en que se non hai liquidez, non che sirven a materia prima. Segundo CIGA e Comisións Obreiras, os administradores concursais aseguran que hai persoas interesadas en facerse coa fábrica, por iso apelan á xenerosidade das partes para pechar un acordo. Os administradores concursales tamén teñen que velo con generosidade, teñen que velo de que realmente non debe ser unha operación que poida poñer como resultado final unha liquidación da sociedade, senón que deben de poñer todo o seu empeño, toda a súa forza, en tratar de buscarlle ese comprador que realmente poda haber. Estamos peleando para que a plantilla este en activo, por eso solicitamos e apoyamos o ERTE. Eso o digo porque efectivamente nós o que queremos é chegar á venta directa e non á liquidación. Digo máis que nada, como a raíz do que comentaba Vilar, que é certo, que non se pode especular ahora mismo con unhas naves, porque o queremos salvar é a unidade produtiva. Na actualidade, a factoría do Grove dá emprego a 82 traballadores, dos cales 9 quedaron fora do ERTE e continúan traballando. Os sindicatos destacan que, ademais de contar cunhas instalacións novas e modernas, a conserveira Tennessee Probote está preparada para traballar materia prima máis elaborada, como é o caso do marisco.